A noticia non colla ninguén por sorpresa. Había tempo que en Cambados se viña especulando cunha posible renuncia da alcaldesa. A súa cada vez menor axenda pública en favor dun crecente número de actos protagonizados polo concelleiro de Obras era xa unha pista do que mañá se fará oficial. Será ás 12 da mañá cando Fátima Abal anuncie publicamente que deixa a alcaldía en mans do seu número 2, Samuel Lago. Nun comunicado dirixido aos militantes socialistas, recoñece que esta foi unha decisión moi difícil pero moi meditada. Apunta que o seu ciclo na primeira liña política chega ao seu fin despois de 6 anos e medio de goberno e 4 máis na oposición. Di que marcha para recuperarse de algúns problemas de saúde e para descansar tanto mental como físicamente. Nese mesmo comunicado non deixa lugar a dúbidas, despexando que Samuel Lago, o ata o de agora concelleiro de Obras, será o que asuma o bastón de mando. Con todo, Abal non abandona o goberno, manterá a súa acta de concelleira coas áreas que xa xestionaba ata o momento. Fátima Abal é alcaldesa de Cambados dende o ano 2015 tras anos de gobernos do PP. Daquela, por sorpresa, fixérase co poder grazas ao inesperado apoio do concelleiro de Cambados Pode, José Ramón Abal. A famosa aperta do pleno de investidura entre ambos dera lugar a un goberno cuadripartito do PSOE, Somos, BNG e Pode, que estivo a piques de virse abaixo en máis dunha ocasión. No 2019, o PSDG e Somos mantiveron a súa alianza cun goberno bipartito en minoría, o que o BNG non se quixo sumar. O pleno de investidura celebrarase o sábado 15 de xaneiro. Nesa sesión tomará posesión como concelleiro do BNG Liso González.